O seu prezo está polas nubes e iso converteo automáticamente en obxectivo dos ladróns. Falamos do gasóleo. Sábeno ben os responsables da empresa que está a realizar traballos de asfaltado en Aguiño, no concello coruñés de Ribeira. Roubáronlles de noite uns 300 litros de gasóleo da maquinaria. Robaron sobre 250, 300 litros, no sabemos más o menos calculando. Y los vecinos de aquí avisaron a la policía a las 2 o algo así, me contaron. Pero no los pillaron, claro. Había latas de gasoil por aí tiradas, las máquinas todas abiertas. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste venres 13 de marzo. A Policía Nacional investiga unha agresión grupal entre menores. Foi na Praza de Barcelos, na cidade de Pontevedra. Os implicados son rapaces de entre 12 e 14 anos. Unha das mozas denunciou o ataque doutros 5 con patadas, puñadas e tiróns de pelo. Outros menores que estaban no lugar gravaron a agresión e compartírona en redes. Esta mañá as familias afectadas foron citadas en sede policial para prestar declaración. Houve un accidente mortal de trator nestas últimas horas, foi no concello de Crecente, na provincia de Pontevedra, e o falecido é un home de 68 anos. Estaba traballando cun motocultor na súa leira, nunha zona de Vides, na parroquia de Vilar. Por causas que agora se investigan, o home caeu por un desnivel de varios metros. O aparello caeulle en riba, causándolle a morte no acto. Que andaba desbrozando un Hervides, un motocultor deses, e tuve que ter un despiste, e caiu para baixo do balado en baixo na carretera, e o aparato caiu por riba dele. E aí o matou. Mirouse un pouco para atrás para mirar que viña a fresadora, é un despiste, e os terrenos están cheos de agua. E eu penso que foi unha pena porque é un veciño moi boa xente. Marcharon os ocupas dunha casa de Moaña dos que lles falamos hai uns días. Fixérono a tarde pasada, despois deste incendio na vivenda. A noticia xerou alivio na veciñanza, pero o estado en que a deixaron ten difícil dixestión pros propietarios, os que a situación xa lles superaba e os afectaba a todos os niveis. Estuve con depresión na casa, con un disgusto tremendo, sin ter ganas de salir, solo o mínimo para compra. Eu pasar por aquí, miramos como salió o fumo por o tellado, por as ventanas e por todos lados. Ai, demo unha crise de ansiedade tremenda. En a Feira de Abril de Sevilla, entre o pescaíto frito e a manzanilla, este ano haberá oco tamén pro polvo do Carballiño. O Concello acudirá a este concorrido evento nun posto no que promocionarán o seu produto estrela, por suposto, pero tamén o Templo da Veracruz ou a celebración da Semana Santa, que foi declarada de interese turístico galego hai menos dun ano. Bueno, o Carballiño, desde logo, ten que salir en todo o mundo, non solamente en Sevilla, porque é precioso, temos de todo, o pulpo xa non digamos, a carne ao caldeiro xa non digamos. Encántame que leven cousas de Galicia para Sevilla. Gústame xuntar dous mundos, porque Sevilla para min é outro mundo. Esta mañá, contra as 7, houbo un aparatoso accidente de tráfico na autovía A6 á altura de Andeiro, no concello coruñés de Cambre. O condutor deste camión articulado que ven e que transportaba carne de polo perdeu o control e acabou batendo contra a mediana. Quedou atravesado no carril esquerdo, que estivo cortado en dirección a Arteixo, provocando retencións importantes. Foi o propio conductor que deu aviso a emerxencias e advertiu tamén de que estaba perdendo combustible. Ao lugar desprazáronse os servizos de mantemento de estradas do Estado para encargarse da limpeza. Víano en titulares, un home faleceu cando traballaba cun motocultor na súa leira no concello de Crecente. Aínda se investigan as causas, aínda que todo apunta a un desgraciado descoido da vítima a que lle caeu en riba a máquina e o matou no acto. Xoan Pereira. Sí, foi un fatal accidente que ocorría onte ao mediodía neste punto da parroquia de Vilar. O home traballaba na viña cun motocultor rozando e triturando as vides cando dando marcha atrás nun descoido caeu dende o alto do muro sobre esas pedras con tan mala sorte que a máquina viu en riba del e deulle un forte golpe no peito. Nada puideron facer por reanimalo os equipos sanitarios de emerxencia que acudiron axiña ao lugar e só puideron certificar a súa morte no acto. A viña está situada nun socalco cun desnivel de 3 metros de altura sobre o camiño. O home traballaba rozando as ervas e triturando os restos da poda.
nun fatal descoido achegouse ao valado e caeu o baleiro. Que andaba desbrozando un hervides, un motocultor deses, e tuve que ter un despiste e caiu para baixo do valado embaixo na carretera e o aparato caiu por riba dele. E aí o matou. Mirouse un pouco para atrás para mirar que viña a fresadora, é un despiste, e os terrenos están cheos de agua, e eu penso que foi unha pena porque é un veciño moi boa xente. A máquina, un pequeno motocultor con accesorio para rozar maleza, caeulle sobre o peito, causándolle unha ferida mortal. Ademais dun equipo de urxencias do 061, acudiu tamén ao sinistro un helicóptero, pero non foi preciso evacuar o home, xa que faleceu no acto. Tiña 68 anos. Un pequeno, sei que dicen que pesa 200 kilos, pero bueno, e caeulle encima, explotou. Non hubo nada, cando chegou a médica para tal, se estaba morto, se certificou a morte. Dase a desgrazada circunstancia de que o aparello foi un agasallo do seu fillo e xusto ese día estaba estreando. Era unha máquina, non sei que máquina que estrenou ese onte. Estrenou-na. O fillo comproulle, estrenou-na e mira. Joder, isto é increíble, O suceso causou tristura na parroquia de Vilar, onde a vítima era moi apreciada. O combustible estase a converter nun produto de luxo con esta última escalada de prezos e tamén nun ben cobizado polos delincuentes. Sábeno ben os responsables da empresa que está a realizar traballos de asfaltado en Aguiño, no concello coruñés de Ribeira. Roubáronlles de noite uns 300 litros de gasóleo que tiñan dentro da súa maquinaria. O litro de gasóleo roza xa os 2 euros o litro. Os prezos seguen disparados e converten o combustible no ouro líquido do momento. E tamén nun obxectivo cobizado polos delincuentes. A esta empresa, que está asfaltando a rúa Castelao en Aguiño, roubáronlle uns 300 litros de gasóleo. Extraéronos con mangueiras de noite deste camión e dunha das máquinas. Un veciño alertou as forzas de seguridade porque os ladróns deixaran unha mangueira e bidóns baleiros tirados na rúa. Las máquinas estaban afiladas todas por esta zona. Ya las dejamos un poquito apretadas todas, pero es peor, porque cada vez que lo dejamos apretada, pues se roban todo junto, así hay que dejarla más separada para que robe menos. Y robaron sobre 250, 300 litros, no sabemos más o menos calculando. Y los vecinos de aquí avisaron a la policía a las 2 o algo así, me contaron, pero no los pillaron, claro. Había latas de gasoil por ahí tiradas, las máquinas todas abiertas, tapones y bueno, camiones que hay amarillo. Le lleva sobre 500 o 800 litros casi en total. Imagínate si roban y así. Os responsables da empresa denunciaron o roubo, pero non houbo detencións polo de agora. Temen que se repita. O depósito dun camión como este leva uns 800 litros, moi sedutor para os delincuentes. É un problema para as empresas que ven unha ameaza constante pola escalada de prezos do combustible. Eso para las empresas supongo que sí. Pienso que habrá que poner vigilancia o protegerse un poco mejor, si no las cosas no van muy... Está a las 2 euros cada vez que subirá más, supongo, ¿no? Entonces, imagínate, las empresas ahora, en día de hoy, es un peligro. Das a circunstancia de que esta empresa xa sufriu o ano pasado varios roubos de maquinaria e combustible na mesma obra en Aguiño. Creo que la pelea vino porque a él le quitaron todas sus cosas y los que había ahí, él debió de ir y les pediría algo y yo qué sé, se enzarzaron y creo que el de la pelea es el que dormía ahí, que vino la ambulancia con muchos coches de policía, pero que al final no hacen nada. O partido de competición europea entre o Celta e o Olympique de Lyon deixou unha chea de incidentes. Onte falámosles de liortas na véspera do encontro e agora, Andrea, danos nos coches empregados polos afeccionados franceses para vir a Vigo. Sí, efectivamente, onte, tralo partido aquí nas inmediacións do Mercado das Travesas en Vigo, moi próximo ao estadio de Balaídos, apareceron polo menos unha decena de coches coas rodas picadas. Sabemos que son de afeccionados do Olympique de Lyon porque teñen matrículas portuguesas, son dunha empresa lusa de alugueiro de coches que os traía dende o aeroporto da cidade do Porto. En canto a pelexa do mércores pola noite nun local de ocio nocturno, xa sabemos que hai
hai polo menos 2 persoas detidas, un deles foi liberado, posto en liberdade esta mañá. Os 2 son membros das tropas de Breogán. Ademais, tamén sabemos que a policía ten identificados polo menos unha vintena de participantes nesta liorta. Investigan un presunto caso de corrupción de menores con 5 víctimas en Caldas de Reis. Hai unha persoa detida. De que acusan, Demetrio? Sí, investigado por corrupción de menores e tamén por delitos contra a liberdade sexual. Este individuo contactaba cos menores de idade a través das redes sociais ou tamén por teléfono. Unha vez que se ganaba a súa confianza, pedíalles fotografías ou vídeos, todos con contido sexual. En principio, hai 5 víctimas aquí na Partido Xudicial de Caldas de Reis e 2 víctimas máis en Almería. Foron estas 2 precisamente os primeiros en presentar a denuncia. Fui ali nesa cidade andaluza onde se detivo a este individuo. Esa é a razón pola que o Tribunal Supremo decidiu que sería ser xulgados os encargados de continuar con esta causa. Non se descarta que nas próximas xornadas poidan aparecer ou localizados máis víctimas deste individuo. En a cidade de Pontevedra, a policía investiga unha agresión grupal a unha rapaza. Foron 5 contra ela. Vítima e agresores son menores de idade, Esther. E todos acudiron esta mañá acompañados das súas familias aquí á comisaría de Pontevedra para tomarlles declaración. A denuncia presentouse onte, pero os feitos remóntanse ao venres pasado. Foron contra as 9 da noite na zona das pistas deportivas da Praza de Barcelos. A vítima recibiría primeiro un sopapo dunha das agresoras, pero segundo denunciou, despois foron sumándose outros e foron ata 5 agresores os que caeron contra ela a golpes, patadas, puñadas e tiróns de pelo. Arredor deles, outro grupo de adolescentes animando e gravando a malleira vídeos que despois compartiron nas súas redes sociais. Como dicimos, a policía ten aberta a investigación sobre estes feitos, dilixencias que despois serán remitidas á Fiscalía de Menores. Deteñen 3 persoas en Pontevedra por unha presunta agresión homófoba no centro histórico. Son o suposto autor material dos golpes e outros 2 mozos máis que colaborarían no ataque. Os feitos remóntanse a mañá do domingo pasado, cando, segundo a investigación, a vítima e unha acompañante foron abordados en motivo previo ás portas dun local de ocio por un grupo de mozos que os increpou con insultos homófobos. Malia o intento da vítima de abandonar o lugar, propináronlle unha malleira que lle deixou diversas lesións e o nariz fracturado. Con estas detencións, a policía dá nun principio por resolto este caso. Unha lea entre indixentes que campan as súas anchas en distintas zonas do barrio dos Rosais, na cidade da Coruña, rematou cun home ferido que tivo que ser trasladado ao hospital. Comerciantes e veciños denuncian un aumento da inseguridade dos roubos na zona, polo que exixen unhas medidas urxentes. O último altercado, protagonizado por indixentes do barrio dos Rosais, aconteceu na noite do mércores ao xoves nesta rúa principal entre supostamente o que dorme ás portas deste salón de peiteados e os que fan o propio uns metros máis abaixo. Que el de la peluquería, que la chica está hasta las narices de todos los días tener que desinfectar y bueno, y yo no creo que ese chico esté muy bien también de la cabeza. Y entonces creo que la pelea vino porque a él le quitaron todas sus cosas y los que había ahí, él debió de ir y les pediría algo y yo qué sé, se enzarzaron y creo que el de la pelea es el que dormía ahí, que vino la ambulancia con muchos coches de policía, pero que al final no hacen nada. Hubo, bueno, pues un golpe en la cabeza que al chico, señor, no sabemos, lo tuvieron que llevar al hospital. Se lo llevaron en la ambulancia, pero vamos, que al día siguiente estaba aquí durmiendo. Como no hubo navajazos ni hubo más allá, la policía tampoco detuvo a nadie. Queixanse tamén do comportamento dos ocupantes ilegais que levan tempo nesta antiga sucursal bancaria. Son unos revolucionarios porque se quedan a dormir ahí, después hacen el pis, hacen lo que les da la gana y de noche alborotan porque vienen bebidos y de noche pues hacen jaleo. Tienen luz, tienen sillones, tienen, hombre, menos agua y el otro día con las persianas a las 11 de la noche, con las persianas subidas, e unhas fiestas, un jolgorio, bailando, cantando. Temos xente dormindo no BBVA, eu en frente á papelería tamén tuve un que, bueno, golpeaba os cristales todo o que lle daba gana máis.
Unha situación que os fai sentir inseguros nun barrio que cualificaban como tranquilo. Y los vecinos ya tenemos miedo porque ya no salimos tranquilos a la calle. Moito, de verdad que sí. A xente, bueno, de feito entraron outro día na gominola tamén. Sí, estamos asustados. Hai roubos, inseguridade, amenazas, en fin, non son gente pacífica. Teñen medo e por iso queren que, dunha vez por todas, os escoiten. Tamén na Coruña hai un novo detido dentro da operación policial contra a venda de droga polo miúdo no barrio dos Mallos. Son finalmente 3 homes que utilizaban vivendas nesta zona como supostos narcopisos. As investigacións que levaron a cabo durante meses os axentes da Policía Nacional permitiron definir a actividade do suposto grupo criminal dedicado ao tráfico de drogas. Utilizaban 3 domicilios das rúas Alcaldelens e Vizcaya, no barrio dos Mallos, e outra vivenda en Meicende, no concello de Arteixo. Dende elas, distribuían haxís, cocaína e heroína, destinado ao consumo. Estes narcopisos foron obxecto de protestas veciñais en varias ocasións. No rexistro das vivendas, os axentes da UDICO incautáronse de pequenas cantidades de droga e útiles para a súa distribución, ademais duns 4.000 euros en efectivo. Os 3 detidos pasaron xa a disposición xudicial. Alivio, pero tamén desolación no barrio do Real de Moaña coa marcha da parella que tiña ocupada unha casa. No seu día, fora dunha familia da vila. O que atoparon dentro ten difícil digestión. Mira, las puertas reventadas. Lamentable decirlo. Facían as súas necesidades, tanto os cans como eles, por toda a casa. Todo tirado por o chan, muebles rotos, a vajilla rota por todos lados, amontonado por todos lados. Desde o faio hasta o baixo, aquilo é terror. Un olor que non se para. Remátase un pesadelo de case 2 meses de ocupación, pesadelo emocional e tamén económico. No seu día foi o seu fogar e tamén o negocio de carpintería familiar. Levaron do taller da carpintería para arriba, con radiadores, un cheiro de ser o consumo que hai aí. A factura xa non me queren deixar os meus fillos. Venderon toda a carpintería, toda a ferramenta e maquinaria da carpintería, venderonnos todo. E todo o que había dentro da casa arriba, igual. E non contentos. Sabes por aquí, como estuveran aí na fora, puñese a burlarse de nós. Cando saliu ayer, dixo: tenéis bolsas de mierda que limpiar para todo o año. Para todo o ano que tiñamos que quitar de aí. E é certo, porque o que hai aí, hai que ter valor para entrar. O desaloxo comezou cun conato de incendio do que se decataron os propietarios. Pasaron por diante da casa de casualidade. Pasa por aquí, miramos como salió o fumo por o tellado, por as ventanas e por todos os lados. Ai, demos unha crise de ansiedade tremenda. Aínda así non marcharon á primeira, foron precisas horas de negociación. Que estaban, bueno, pues como no, ofrecéronse 50 euros para que puderan dormir ou facer o que quixeran con eles, si firmaban. Servizos Sociais ofreceulles varias solucións para evitar outra ocupación, pero non é o que queren. Esta semana estiveron toda a semana chamando por teléfono exixindo comida, bebida e unha casa para vivir. Eso es para darle a uno algo. É cuestión de horas que outra familia pase polo mesmo, sábeno. Por iso todas as miradas están expectantes e a policía local seguelles os pasos de preto, conscientes de que o problema se move, pero non desaparece. No Lar Galego vamos a estar presentes na caseta de Sevilla, na Feira de Abril de Sevilla, e bueno, onde escolleron a Carballiño, é un orgullo indudablemente para a vila, é un punto máis turístico que nos van a dar a imaxe corporativa do Carballiño. Rescatan 3 tripulantes dunha embarcación que quedou encallada na tarde de onte nunha zona de pedras en Vilanova de Arousa. O incidente produciuse nas proximidades do Puntal das Sinas. Un dos ocupantes contactou co centro de emerxencias para explicarlle que a forza da marea os arrastrara ata as rochas. Malia o impacto, os 3 tripulantes estaban ben e non precisaron asistencia sanitaria. No operativo de rescate participaron Salvamento Marítimo, o Servizo de Gardacostas de Galicia, Garda Civil, Bombeiros de Vilagarcía e a Policía Local de Vilanova. En Pontevedra, algún desaprensivo ou desaprensiva deixou un can nunha protectora de xeito violento
Nuño, que é o que fixo exactamente esa persoa? Pois Raúl, o abandono produciuse aquí no refuxio Os Palleiros de Pontevedra cando o can en cuestión, un pastor belga de algo menos dun ano de idade, foi lanzado por enriba deste valado que vedes ás miñas costas, de arredor de 2,5 metros de altura. Ocorreu de noite, cando non quedaba xa ninguén no refuxio, e os responsables o fixeron no punto máis alonxado da porta para evitar seren gravados polo sistema de cámaras de seguridade. Foron os responsables do refuxio que chegaron a mañá seguinte os que atoparon ao can con varias feridas no pescozo, pois se pelexou cun que se atopaba xa dentro na parcela na que foi botado polos seus anteriores donos. Por sorte, a pelexa non lle causou feridas de moita gravidade, polo que agora continúa co seu proceso de recuperación no refuxio para poder ser posto en adopción nos vindeiros días. La gente me dice, pues no puedo hacerme cargo, lo que sea, digo, mándame fotos, lo difundimos y luego vemos la mejor manera pues de ayudar a ese animal. No hay por qué llegar a esos extremos, ni dejarlos atados, ni abandonados, ni nada. Así lamentaba o persoal da protectora Os Palleiros de Pontevedra o abandono deste can de menos dun ano que foi lanzado por enriba do valado de 2,5 metros que rodea o refuxio. Ocorreu pola noite, cando xa non quedaba ninguén nas instalacións e os responsables fixérono na esquina máis afastada da entrada onde as cámaras de seguridade non alcanzan a gravalos. Llegaron mis compañeras porque llegan a las 8 de la mañana y fueron a ese patio porque ese patio se utiliza por la noche pues para algún perro que se está sociabilizando, ¿no? Entonces lo echaron ahí. No sé si vendrían en coche, si vendrían andando, no lo sabemos. Solo sé que el perro apareció en la verja y lo tuvieron que tirar por encima porque no hay otra manera de acceder a ese patio. Non foi ata mañá seguinte que as responsables do refuxio atoparon o can, que está moi fraco e sufriu varias feridas no pescozo tras pelexar con outro dos que estaban no patio onde caeu. A pesar de que a refrega quedou nun susto, o can pasou un día ingresado no veterinario por mor do seu frágil estado de saúde e agora continúa a súa recuperación na protectora. Se dieron cuenta al revisar al perro de que estaba mal herido. Bueno, estaban los dos. Y nada, el otro perro se debió de asustar, le cayó encima o lo que sea y le mordió. Por suerte está todo bien. Estuvo un día ingresado en el veterinario por precaución, porque la mordida fue aquí un poco en el cuello, pero nada más. Se ben non é o primeiro abandono destas características que lles toca vivir, dende a protectora Os Palleiros pensaban que esta sorte de prácticas violentas co animal quedaran no pasado. Lembran que as mascotas son un membro máis da familia e que mesmo na peor das situacións se pode atopar unha solución segura para darlles un novo fogar. Llevamos como unos 10 años así más o menos y ojalá que siga así, que no lo tomen otra vez por costumbre. A todos nos puede tener un golpe a la vida y no poder hacerte cargo, pero hay otras formas. Existe las protectoras, existe la gente que cuida perros, las residencias, difundir por redes sociales para ver si lo quieren, si te lo pueden adoptar. Hay un montón de maneras y no hacerlo así de esa manera, porque al perro le pudo costar la vida. As penas polo abandono dun can en condicións que poñan en risco a súa vida contemplan multas de ata 50.000 euros e traballos en beneficio da comunidade, aínda que as sancións poden ser maiores se o caso de maltrato animal implica violencia ou asañamento. Este domingo comezan nos ríos galegos a tempada de pesca, polo que preto de 50.000 pescadores ultiman os preparativos. Como novidade, este ano estarán completamente prohibidas as capturas de salmón. Os preto de 50.000 galegos con licenza de pesca fluvial contan as horas pro inicio da tempada que comezará este 15 de marzo. Nestas jornadas previas, ocúpanse de preparar todo o equipamento, dende as botas ou as canas ata as moscas ou os chamados perdigóns, elaborados de xeito artesanal. Desde que acabou a tempada do ano pasado non hai un só día que non pense no primeiro día desta. Que si recollín ben as cousas, si teño todo preparado, si o deixei onde tiña que deixar, si non me vou matar a buscar, si o que fixen e despois xa empezas. Que si fulanito esta mosca folle moi ben o ano pasado, que si esta línea, que si esta caña, oiche, pasas os outros 4 meses pensando o no primeiro día, vou ir con isto, vou ir co outro, vou levar isto, vou levar outro. Poste nervioso, ansioso, hasta que metes os pés na auga. Entonces estamos preparando as cañas, os carretes, engrasando os carretes, montando as líneas, porque moitas veces temos que volver a utilizar líneas novas, porque se gastan ao longo da temporada. Estamos preparando todas as caixas de moscas para telas cheas, porque estamos deseosos de que chegue xa o primeiro día. Veño buscar unhas botas que tiña a arreglar e os últimos detalles para empezar a temporada. O custo de todo o material necesario para ir de pesca ao río pode chegar a varios miles de euros no caso dos pescadores federados,
que no noso país ascenden a uns 3.000. A xente que empeza nunca vai gastar tanto investimento como un equipo profesional. Que pasa? Que a diferencia entre aficionado e profesional é o que compite. O que compite está obligado por necesidades do equipo a ter as máximas innovacións que hai e os mellores materiais dentro do seu presuposto. Pero tamén é verdad que unha persona normal, cando vai ao río, vai cun equipo na máis, é dicir, unha caña e un carrete. Cando se compite, normalmente se utilizan 2 equipos. Como novidade, este ano o salmón está vedado, polo que non se poderán capturar exemplares desta especie nos ríos galegos. Personalmente penso que chega moitos anos tarde, porque hai un declive bastante grande da poboación de salmón. Entonces, bueno, desexamos que sexa unha tempada o máis satisfactoria posible para todos. A tempada de pesca da troita prolongarase por regra xeral ata o 31 de xullo. O Carballiño vaise promover este ano na Feira de Abril de Sevilla, que se celebrará do 20 ao 26 de abril. A vila ourensá terá presenza na caseta do galego de dar a da Cachucha e a histórica Festa do Polvo, declarada de interese turístico internacional, ademais dos seus principais atractivos, como, por exemplo, o Templo da Veracruz. Se preguntamos a xente do Carballiño cales son os principais atractivos da súa vila, non falta gastronomía e as súas festas. É que, bueno, o Carballiño, desde logo, ten que salir en todo o mundo, non solamente en Sevilla, porque é precioso, temos de todo, o pulpo xa non digamos, a carne ao caldeiro xa non digamos. A Veracruz é impresionante, ya o parque. Temos esas dúas cousas que... El parque que tenemos, la iglesia de la Veracruz, la iglesia esta que tiene más años, el asilo, el balneario, muchas cosas que tenemos en Carballiño. La fiesta del pulpo, que es muy famosa, ya internacional, ¿eh? Todas estas cousas, as citas e os lugares máis representativos da vila do Arenteiro daranse a coñecer o vindeiro día 20 de abril na caseta do Lar Galego na Feira de Sevilla. O Lar Gallego se puxo en contacto comigo, verdadeiramente, pois é para nós un placer expoñer ali o que son as imaxes de Carballiño, donde principalmente, bueno, pois a nosa festa do pulpo de carácter internacional, como ben sabedes. Parte deso, pois vamos ter outras imaxes do pobo, o Templo de Veracruz, a naturaleza, bueno, pois unha vila dinámica, temas culturales, a Semana Santa, que é moi importante tamén en Carballiño, que agora foi considerada tamén festa de interés galego. A Feira de Abril de Sevilla é unha oportunidade para a promoción turística nun escaparate internacional polo que pasan milleiros de visitantes. Representar a Carballiño é un orgullo, indudablemente, para a vila, é un punto máis turístico que nos van a dar a imaxe corporativa do Carballiño. Canto máis nos proporcionan en todas partes de eso, pues mira, que se diviertan mucho, que gasten pouco. Me pareceme de maravilla, é que de verao a festa do pulpo xa é unha locura, e, bueno, o carnaval igual. Por cuestións da organización non van poder levar o polvo do Carballiño, pero o obxectivo é que a promoción para atraer visitantes ao longo de todo o ano e para seguir situando o Carballiño como un dos referentes turísticos do interior de Galicia. Pois, seguindo ca componente gastronómica, que estamos na hora, o vindeiro día 22 celebrarase a Feira do Queixo de Friol e do Pan de Usar, recoñecida como Festa de Interese Turístico de Galicia. Nela poránse a venda un milleiro de pezas de pan e uns 10.000 queixos, todos eles elaborados de xeito artesanal nos obradoiros deste concello da provincia de Lugo. Fariña de trigo e de centeo, lévedo, auga e sal son os únicos ingredientes cos que se elabora o pan do Usá nos obradoiros da parroquia friolense que lle dá nome. Tras fermentar, a masa cócese nun forno de leña a 250 graus e o resultado é un produto artesanal da mellor calidade. Non levaría outra cousa, despois sería todo o que é embolado manual, pesado manual, eso tamén ao final notase no produto. Na corteza de que vai en forno de leña é unha corteza dura, pero sin embargo cando cortas é unha miga húmeda, moi esponxosa e que pódese conservar de 4 a 5 días. O complemento ideal para o pan do Usá é o queixo de Friol, outro produto totalmente artesanal feito con só 3 ingredientes. Son o leite cru de vacas de pastoreo, callo e sal. Son queixos feitos a mão, con moito tempo de elaboración, que se cuajan moi despacio, que hai que esperar un tempo largo para que cuaje, e que non leva ningún aditivo.
que son con leite fresca e de vacas de pastoreo, con comida natural, como antiguamente. É o queixo de toda a vida, que se facía como facían as avós antiguamente. Por eso se distingue que ten outro sabor, outra textura. Ambos os dous produtos serán os protagonistas da 32ª edición da Feira do Queixo de Friol e do Pan de Ousá. A cita, declarada Festa de Interese Turístico de Galicia, celebrarase o domingo 22 de marzo no recinto feiral desta vila lucense. Moita xente sí que é verdad que xa coñece o pan de Ousá e o queixo de Friol, pero eu penso que é o día único do pan e do queixo e que acude moita xente a probar os dous produtos. Levamos sobre 1000 pezas de queixo de varios tipos. Levamos desde o fresco do día, o cremoso que leva como unha semana, o semi que leva como un mes, o curado 3 meses e o de naviza que é dun ano de curación, queixo maduro como se facía antiguamente. E logo a maiores temos o picante. En total, na festa gastronómica poránse a venda 1 milleiro de pezas de pan de Ousá e uns 10.000 queixos de Friol. Novas caídas de viandantes nunha rúa de Vilalba poñen de manifesto que as obras desta vía, rematadas en 2023, non quedaron en bo estado. De feito, está previsto que próximamente, cando o tempo mellore, se realicen novos traballos para subsanar os desperfectos. Da última reparación vai facer case un ano. Xa van varias caídas de peóns nesta rúa de Vilalba. As derradeiras afectadas por o de agora son 2 mulleres. Unha sufriu unha fractura no ombreiro e outra mancouse nunha man. Atribúen estes accidentes ao estado do pavimento. Cae moitísima xente, cae, lastímanse pero bastante. E ainda fai poucos días aquí diante da ferretería que é unha señora e rompeu un brazo, pero varios. Hai moitas baldosas que me tropezo o carrito, a roda do carrito, e un día antes de ter o carrito enganchou o taco nunha baldosa e caí gracias que viñan os chicos e me axudaron a levantar, pero as baldosas non están nada aniveladas logo. Tamén hai queixas por parte dos condutores que ven escasez de prazas e un pavimento irregular. É moi raro poder aparcar. E fixeron unhas aceras anchísimas, todo poñen a jardines, verdad, fará bonito, pero para aparcar fatal. A remodelación da rúa rematou no 2023. O ano pasado houbo que volver a reparar varios puntos no pavimento e, de novo, cando aínda non pasou un ano, volve a haber varios desperfectos. Leva así desde que o fixeron, nunca estuvo ben. Isto é a obra de nunca acabarse, que é unha maneira de estar aquí continuamente, porque iban a reclamar a empresa constructora, pero o resultado sigue sendo o mismo. É evidente que as baldosas están movidas e o Estado parece que a obra ten 10 anos cando ten apenas un. Consideran os viandantes que a orixe do problema está baixo o pavimento. Parece ser que o sentaron sobre arena, non sobre hormigón, non? Entón é o problema que hai, claro, isto co movimento, co peso e tal, vai baixando, e por onde máis se pasa, baixa máis. Entón, claro, as aceras quedan desniveladas. A vía está en garantía e contan a mañala cando rematen as precipitacións. Baiona, un dos enclaves turísticos de referencia en Galicia, conta con 3 peiraos deportivos. Un deles público que acolla máis de 300 iates de recreo, pero que non ten suministro de auga. Os usuarios teñen que baixar con caldeiros de auga da casa para lavar os barcos. Portos de Galicia habilitou hai anos 2 pantaláns no porto pesqueiro de Baiona para as embarcacións deportivas. A situación é inmellorable en pleno centro da vila, pero os seus usuarios botan de menos ter acceso a auga doce. Que agradecemos a la Xunta las inversiones y que tengamos la posibilidad de estar aquí, pero es cierto que de hacer las cosas hay que hacerlas hasta el final y hay que hacerlas bien. Y en este sentido, pues un pantalón que está bien, pero que no tiene agua. No tenemos ningún punto de agua, ninguna torreta de agua y creemos que, bueno, que es algo especialmente lógico. Isto implica que teñen que lavar os barcos con auga do mar ou baixar auga das casas en caldeiros, unha imaxe terceiromundista para unha vila turística como Baiona. Gente que baja los caldeiros de casa
y viene por aquí con el agua dulce, así andando y tal, hasta llegar al barco, porque parece que está cerca, pero esto tiene metros. Y con el agua dulce, pues claro, hay motores que hay que endulzar, y endulzar significa no agua salada, significa agua dulce. Iso non é unha cousa que Bayona xa non debe de ter esas cousas, debe de ter un servicio bueno. E é iso que queremos nós, aunque sea solamente agua por aquí. Es una ventana a Galicia, es una imagen, es una belleza, es saber que existen estas rías bajas con estos lugares, y es una pena que, claro, toda la gente que viene por aquí, que venga de donde venga, en todos los puertos del Mediterráneo, por supuesto, todos tienen agua. A obra chegou a estar licitada e presupostada en 2023, pero nunca se chegou a facer. A seguinte batalla será conseguir algún punto de luz e electricidade, pero polo de agora van paso a paso. Nas dúas cuestións, eles asumirían a posteriori os consumos.